Vou iniciar a presentación da comunicación titulada O papel do asociacionismo no desenvolvemento socioeducativo e cultural de contextos rurais, unha investigación no Concello de Vedra, en Galicia. E para iso temos que empezar visibilizando o que son asociacións, non? As asociacións, ao final, son agrupacións de persoas constituídas para desenvolver unha actividade colectiva. Dende as súas potencialidades e tamén coas súas limitacións e carencias, axudan a transformar a súa contorna. Non hai dúbidas de que no medio rural o asociacionismo é un elemento importante de vertebración social e cultural, tamén de cohesión e de desenvolvemento local. Un movimento asociativo forte no rural, que estea ben estruturado e cos seus obxectivos ben claros, iso repercute de forma directa na mellora do dinamismo do territorio, non? Vamos primeiro a contextualizar onde se desenvolveu a investigación, que foi no Concello de Vedra. Vedra é un concello rural de máis ou menos 5.050 habitantes que se atopa na comarca de Santiago de Compostela. E o movimento asociativo vedrés leva moitos anos traballando para mellorar o benestar da comunidade e da súa calidade de vida, non? A través do impulso de procesos educativos e culturais, xerando conciencia colectiva, etc. As máis das 70 asociacións existentes neste territorio están dinamizando proxectos referentes a nivel galego, en áreas tan diversas como poden ser o teatro, o audiovisual, a dinamización rural, a igualdade, os deportes, a educación no patrimonio ou mesmo a medioambiental, non? E esta particularidade do movimento asociativo de Vedra é o que nos leva a realizar esta investigación que é descritiva e interpretativa no marco dunha tese doutoral, non? Que ten por finalidade, por un lado, analizar o papel das asociacións no seu desenvolvemento socioeducativo e cultural, e para iso vamos tratar de aproximarnos á súa historia e radiografiar a súa situación actual, da que como resultado obteñan pistas clave para o seu quefacer futuro. Desenvolvemos esta investigación a través dunha metodoloxía que combinou métodos cuantitativos, é dicir, por unha parte aplicáronse 56 cuestionarios válidos ás asociacións locais, pero tamén cualitativos, onde se realizaron 5 entrevistas semi-estructuradas con representantes políticos locais, tamén un grupo de discusión con 6 integrantes do movimento asociativo vedrés e, finalmente, outro grupo de discusión con 6 persoas expertas referentes a nivel galego, non? Nesta comunicación, o que pretendo é achegarnos un pouco ás necesidades das propias entidades, non? Imos estruturalo dunha maneira moi breve en varios bloques de interese, non? Por un lado, o que ten que ver co contexto actual, non? As entidades vedresas xa non traballan cunha comunidade homoxénea, senón que con diferentes identidades interrelacionadas, non? A vida resulta moito máis complexa, dispersa e internacionalizada, ao igual que a propia comunicación. Semella que estamos nun estado de crisis continuo e, polo tanto, o futuro é máis incerto e isto ven a provocar o que é a apatía social, non? Por outro lado está o valor da experiencia para vivir o asociacionismo, non? Creemos que hai que incentivar o asociacionismo como experiencia de vida. Tamén as asociacións cara dentro, non? Porque son moitas e diversas as necesidades internas das asociacións vedresas, non? Entre elas, sobresaen todo o que é a necesidade de facer autocrítica, ou poñer en valor o compromiso de moitas persoas, o mellorar o nivel de participación e implicación, traballar tamén dentro do marco da coherencia e da ética, o estar autoavaliándose para marcar os horizontes, escapar desa rutina xeral, non? Tamén a comunicación interna e externa achegan as necesidades, porque os problemas de comunicación están restando ao asociacionismo unha perda de relevancia social e de febleza. Por iso o tecido asociativo ten que renovar a comunicación tanto coa veciñanza, en particular, como co propio ecosistema municipal en xeral, non? A administración local e as empresas. Tamén ten que fidelizar as persoas asociadas, etc. O tema das TICs é algo tamén importante. As entidades deben ter máis presentes as oportunidades que ofrecen as TICs, non? É dicir, que con estes recursos poden optimizar o funcionamento xeral das entidades, non?
E, por último, todo o que é xestión asociativa. É dicir, compre que fagan autocrítica para afrontar e mellorar esa xestión asociativa, que apliquen novos modelos organizativos que sean máis eficaces, pero para iso, ao final, hai que actualizar coñecementos e hai que formarse neste eido, non? E xa para finalizar, as asociacións teñen que deixar de ser tan dependentes das institucións públicas e ser máis autónomas en sí. Nunha segunda parte, tamén queremos aportar unha reflexión en relación ao momento no que nos atopamos, non? O COVID xerou unha situación sanitaria que está a transformar todas as áreas da vida, afectando ao conxunto do sistema social, e ao fin e ao cabo, esta circunstancia está tendo e terá consecuencias moi importantes no ámbito do asociacionismo, non? As continuas restriccións fixeron que as actividades asociativas pararan case un ano, a vida sociocultural mudou en gran parte as pantallas e ao grupo de conviventes, foise afianzando un pouco máis o individualismo fronte ao colectivo. En definitiva, pois atopámonos ante un tempo novo no que se van diluindo moitas desas esencias conquistadas, non? Entón, preocúpanos que despois desta parada condicionada pola pandemia, vai ser complexa a reactivación dun movimento asociativo no rural, non? Nesta circunstancia, entendemos que a administración local xoga un rol dinamizador esencial ao que non pode renunciar, non? Bueno, pois con esta reflexión final rematamos. Moitas gracias e agardamos que fora de utilidade. Bo día.